Moitas grazas, señor presidente. En primeiro lugar, pedirlle se é posible un pouco de flexibilidade, se me estendo pola complexidade deste tema e a súa importancia, e intentarei reducir os tempos nas réplicas das seguintes intervencións, porque é un tema moi complexo e que, además, creo que é fundamental e vital, e creo que eso sí que hai certa sensibilidade ou consenso entre todos os grupos polas accións que está levando cada quen, aínda que teñamos un enfoque ou unha sensación dos perigos desta cuestión ben distinta, e para iso estamos aquí, para falar precisamente destas cuestións. Eu quero empezar esta intervención recoñecendo que este debate é certo que xa se ten dado o ano pasado, en 2018, e cunha iniciativa do Grupo Popular que traía aquí unha medida do seu programa electoral para iniciar os trámites dunha nova lei do xogo para poder sustituir a do ano 1985, que nós non apoiamos precisamente porque nós temos outra visión precisamente de como hai que afrontar esta cuestión. Era unha iniciativa programática do Grupo do Goberno, non nosa, pero iso non quita que nós sí que temos elaborada dentro do noso grupo unha proposta de lei para esta cuestión concreta, non nosa, sino dos colectivos e asociacións que están poñendo a alarma, e por iso traemos esta iniciativa hoxe, e siguen estando en alarma con respecto á situación que se está vivindo en Galicia e no conxunto do Estado con relación á situación do xogo e a proliferación das casas de apostas, do xogo online e de todas estas cuestións que, ademais, son precisamente máis dañinas en concreto para a mocidade, cas novas situacións e realidades que existen a día de hoxe, repito, co xogo online, aparte do que existía anteriormente xa en uso na sociedade, que xa estaba causando gran dano, que ca crise, falamos aquel día naquela comisión, como os barrios desfavorecidos e as persoas máis danadas pola crise, máis vulnerables, eran os que estaban sufrindo máis este tipo de adicións, estaban caendo máis neste tipo de adicións. Eu quero salientar as palabras que fixo nos medios de comunicación, xa en concreto a nivel galego, o profesor e psicólogo Antonio Rial Boubeta, profesor da Facultade de Psicoloxía da USC, que alertaba sobre os perigos dos xogos de apostas para os nosos menores, e que falaba fai escasos meses desta cuestión, e falaba precisamente por esta previsión da nova lei de xogo de Galicia. Entón, o que quería destacar nesta intervención era que o do xogo, como eu xa estaba dicindo, el mismo tamén o decía, non é nada novo, pero que agora que estamos ante un negocio voraz que supón máis do 2% do Produto Interior Bruto do Estado español. Entón, por iso, el apelaba á falla de responsabilidade da Administración, indicando que esos máis de 2.000 millóns anuais que recaudaba o fisco neste concepto non se revertía despois en políticas sociais e contra as ludopatías. Tamén falaba que os nenos e nenas de hoxe en día, sobre todo os adolescentes e as adolescentes, manexaban cartos de maneira moito máis con moita máis soltura que en décadas anteriores, porque vivimos efectivamente nunha sociedade consumista, isto non hai que explicalo, sabemos todos e todas aquí, e saben que xogando e apostando que gañaban aínda máis cartos de xeito moi sinxelo, demasiado sinxelo, e alertaba tamén que os responsables, é certo que tamén hai unha responsabilidade por parte dos seus proxenitores, pero tamén hai unha responsabilidade por parte da sociedade e tamén, por suposto, da Administración. E aconsellaba por iso os responsables dos menores que regulasen o uso de Internet, pero que tamén se regulase desde as administracións o acceso, as facilidades de acceso a certos locales onde antes había futbolíns e ora hai outro tipo de tragaperras ou de xogos que xeneran en comportamentos adictivos. Tamén falaba dos dispositivos móviles, etcétera, etcétera. É dicir, non é solamente, está claro, unha cuestión dos salóns de xogo, pero que hai unha problemática moi grande. Incluso alertaba que, aínda que os nenos minten, que o aumento de ludopatías respondía, sobre todo, a cuestións administrativas de falta de prevención, de falta de inversión e das carencias do sistema educativo que non forma as persoas para estas cuestións. Por iso, el despois finalizaba esa entrevista dicindo que esta reformulación da Lei de Xogo de Galicia, que el non era moi optimista nesta actualización, e que alertaba que estábamos, además, chegando tardísimo e que estábamos recollendo cadáveres polas cunetas, decía textualmente, en referencia aos datos alarmantes que manexaban as asociacións de adiccións e ludopatías. Sobre estas cuestións se preguntou xa na Comisión Quinta pola miña compañeira Eva Solla. Eu quero facer
Bueno, pois unha especie de resumo xa dos datos que hai. Coñecíamos no mes de abril, hubo un malestar moi grande na cidade de Vigo, os que vivimos en Vigo, eu de Coruña non teño tanto pulso porque non vivo ali, pero sí que se observou a proliferación deste tipo de locais. E no barrio de Navia, pois xa se daba por feito a apertura de un novo salón de xogos ao lado dun parque infantil, e a normativa o permitía, o propio Concello non podía negarse a aprobar esta autorización, e hubo un levantamento de 17 entidades veciñais xunto co malestar do barrio de Navia para poder parar na rúa de Teixugueiras pois que se parase esta autorización, porque estaban os pais e as nais moi preocupadas polos efectos que podía ter esta apertura, e además que eu vin máis locais que están a escasos metros de escolas e de centros, parques e demais, o sea, que estaban pegados prácticamente a este tipo de locais, a donde se había a previsión de abrilos. E según un estudio da Asociación Galega de Xogadores Anónimos, o 20% dos adolescentes destinan a día de hoxe unha parte da súa paga ás apostas deportivas, o cal xa hai datos concretos que é normal que alarmen ante a proliferación deste tipo de negocios. Entón, por exemplo, os veciños de Navia eran os que pedían que se endureceran as medidas, pero que tampouco se lle permitira a estes lugares cerca do espazamento juvenil que abrisen. Entón, pois, este era un caso concreto. É certo que despois o vicepresidente da Xunta saliu e hubo unhas medidas por parte do goberno galego para limitar a apertura de novos salóns de apostas en Galicia, pero todo aprobado anteriormente, todas as licencias aprobadas anteriormente, pois eso xa estaba feito. O sea, que como di o profesor Antonio Rial Boubeta, tarde, mal, arrastro, e cunhas consecuencias que xa veremos como se poden medir e calibrar. E o propio Grupo Popular en 2018, repito, xa falaba desta cuestión nesta comisión. É dicir, estamos falando de maio de 2019. Datos: o número de salóns de apostas abertos en Galicia, especialmente nas cidades, nos últimos anos se disparou. Datos recollidos na prensa en estudios oficiais. Se hai algunha dúbida, teño aquí as noticias impresas da Voz de Galicia e do Faro de Vigo, xornais que lle poden gustar a todos os grupos ou non, pero que son dos máis recoñecidos no noso país. En 2019, en xaneiro, eran 136 as casas de apostas abertas, en Coruña 24, en Vigo 22, en Ourense 10, Compostela 7, Pontevedra 6, Lugo 6, Ferrol 5, e isto é lóxico que xenerara ante estas novas situacións esta alarma. O Goberno Central e a Xunta de Galicia xa anunciaran medidas, pero ao final o que decimos chegan tarde. Entón, ao final, o que está claro é que nos 5 primeiros meses do ano se pasaron de 136 locais deste tipo a 159, sin unir que xa había 160 salóns de apostas en funcionamento ou en trámite, e que había 3.171 terminais nos locais de hostelería e outros 682 nas propias tendas, salóns de apostas. Datos, repito, de xaneiro de 2019, e desas 3.853 máquinas, a maior parte se localizaban na provincia da Coruña, 1.390, en Pontevedra 1.321, Ourense 665, Lugo 457. E o regulamento das apostas aprobado pola Xunta en 2012 fixaba o máximo en 2.000 máquinas de apostas en bares e cafeterías, e no 2017 este mesmo goberno galego elevou ese límite a 3.600 máquinas, que xa estamos a punto de acadar a día de hoxe. Hai máis datos sobre os 28 millóns de euros que os galegos perden nas salas e máquinas de apostas desde o ano 2016, que xa son datos de Facenda, sin entrar nos graves perigos, repito, que é o fundamental dos adolescentes e dos menores, pero que é un problema de todos. Pero os adolescentes e os menores son os máis vulnerables neste eido, como se explica na exposición de motivos que vostedes xa puideron ver. Nós, por iso, aludimos ao documento da Estrategia Nacional sobre Adiccións de 2017 a 2024, donde se fala dese documento participativo de consenso que debe acordarse por todas as administracións e organizacións non gobernamentais do sector, sociedades científicas, centros de investigación e todas aquelas instancias públicas que forman parte do Plan Nacional sobre Drogas, porque, efectivamente, isto non é só un problema do goberno galego, aínda que ten unha responsabilidade directa, pero aquí hai que unhas normativas que tamén son estatais,
e con moitas máis entidades, e que é un problema ademais social onde todos nos temos que implicar polos perigos que poden, e como dicía o profesor Rial Boubeta, que pode atraer, é unha frase moi dura, pero recollendo cadáveres polas cunetas. Entón, nós por eso queremos recalcar que neste documento de ENA fai de maneira explícita que isto non atinxe únicamente o goberno central, tampouco atinxe únicamente o goberno galego os gobernos autonómicos, pero iso non quita que todos temos a obriga, ambos gobernos teñen a obriga, e incluso todos os que poidan colaborar no eido local, para poder parar esta situación. Nós temos claro que nin a Xunta nin o Goberno Central está adoitando as medidas oportunas para tallalos, e nos avalan os expertos e as asociacións que o están dicindo, non decimos nós, o din eles e elas, e que non están esperanzados ca nova lei polos termos nos que se está configurando. Pero vamos a esperar a ver que pasa. Evidentemente, isto ainda non se debatiu. E vou rematando. Pero que non se pode confiar, por último, antes de xustificar esta proposta, que nada ten que ver ca tramitación de lei de xogo, é unha cousa diferenciada en base á emenda do Grupo Popular, que vou esperar que se expoña, evidentemente, pero que non se pode confiar en o autocontrol dos operadores de xogo nas empresas, porque un sector que move tantos millóns, que ten tantos intereses, e iso non somos inxenuos, e que ten tanto capital invertido que pode gañar tantos cartos, non se vai autorregular. Eso sabemos todos. Confiar na educación dos pais e que as administracións se laven as mans ou facer medidas mínimas, o que vai a traer moitos problemas para a vulnerabilidade da nosa mocidade, e esperemos que os que teñen este mal pronóstico pois non cumplan os seus medos, e que entre todos podamos chegar a acordos para parar isto que pode afectar a tantas xeracións futuras e non solamente as presentes. Moitas grazas.